Os barracóns de tropa. A superficie que ocupa o forte de Ciadella, ao redor das 2,6 hectáreas, adáptase á cohors prima Celtiberorum, que estaría conformada por uns 600 soldados de infantería e de cabalería que se aloxaban nos diferentes barracóns que se distribuían polo interior do campamento. Por unha banda, os infantes repartíanse en 6 centurias de 80 soldados, cada unha lideradas polo seu respectivo centurión. Neste sentido, as últimas escavacións arqueolóxicas parecen indicar que as dúas edificacións de planta rectangular de 24 por 30 metros que aparecen aos lados dos Principia se poden identificar con 2 destes barracóns de infantería, xa que presentan unha localización espacial e unha estrutura similar aos do campamento romano de Aquis Querquenis, na provincia de Ourense. A configuración interna dos barracóns de Ciadella presenta importantes modificacións froito de diferentes reformas posteriores que dificultaron durante tempo a súa correcta identificación. O resto de barracóns desta tropa situaríase en Ciadella, por detrás dos Principia, zona aínda sen escavar. Por outro lado, as tropas de cabalería formaban 4 escuadróns de 32 xinetes, cada un liderados por Cadanseu de Curión, cusos barracóns se situarían en Ciadella, ao sur da Vía Principalis. Nestes espazos atópanse restos de vida cotiados soldados, como moedas e anacos de baixelas de cociña e mesa, importadas de talleres romanos doutras zonas do imperio.